Grazas, señor alcalde. Empezarei dicindo, facendo, mellor dito, dúas mencións previas a defender o contido da moción. A primeira delas é que esta é unha das mocións que traemos ao pleno, pero este grupo municipal presentou dúas mocións en tempo e forma antes da configuración da hora do día da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. De novo, xa é total absolutamente reiterada a actitude deste Concello, só unha, a que o Concello ten en consideración, acabou no pleno. A segunda das mencións previas é que, neste caso, e para este pleno, creemos que existiron eivas no manexo da documentación, de tal maneira que a nosa moción, polo que nos consta, no día de onte, non estaba colgada na sede electrónica, co cal imagino que os concelleros, neste caso do equipo de goberno, non terían acceso ao contido, porque desde logo non estaba colgado no portal dos concelleiros, ou polo menos onde nos accedemos á documentación. Tampouco está, e no que a mí me consta non está aínda a data de hoxe, o contido do ditame da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. É unha moción ditaminada, pero non temos o ditame. Co cal, creemos que polo menos existen esas dúas eivas no manexo da información. Seguramente poden ser solucionables, pero desde logo son obxectivas e verificables. Con respecto agora sí ao contido, vimos a trasladar únicamente a facer altofalante do que é unha demanda veciñal nun escrito que todas e todos nós recibimos no seu momento ademais, e do que nós, e polo que me consta tamén foi así, no caso da compañero do PSDG, fixemos algo que non sei se fixeron os concelleros do equipo de goberno, que foi facer caso á petición da Agrupación Deportiva Matela e ir ali. Fomos a ver o campo no que xoga e no que adestra cando pode a Agrupación Deportiva Matela. E o que vimos ali, señor alcalde, verifica como certo e verdade todo o que di a Agrupación Deportiva Matela e hasta deixa, en palabras bastante benevolentes os termos que empregou a Agrupación Deportiva no seu escrito. Únicamente citarei algún pequeno pasaxe sin gastar máis tempo niso. Cada semana citanse no noso campo xogadores e adestradores para os entrenos. Non é estrano que non poidamos nin sequera chegar ao campo a entrenar, véndonos obrigados a ir pagando a outras localidades dos arredores. Cada 2 semanas veñen ao noso concello xogadores público e persoal directivo de outros equipos da provincia, aos que temos que rescatar cando quedan enterrados na lama, aos que lles temos que dicir que non hai auga quente para ducharse. Somos o hazmerreír da competición e isto é unha vergonza. Sigue a Agrupación Deportiva Matela, o alcalde coñece esta situación desde hai anos e nada se fixo para emendala, nin siquiera podemos adestrar nun campo que é de titularidade municipal. Remato coa cita, cos 2 últimos parágrafos do expositivo da Agrupación Deportiva Matela. Vergonza debería sentir este Concello de ter unhas instalacións titularidade municipal nesta precariedade. Vestiarios de Uralita nos que chove cara dentro, mofo negro e verde, pintura levantada pola humidade e promesas constantes de amaños e de facer un graderío que nunca chegan e malia que se veu medir e incluso a sinalizar para facelas. A actitude do Concello, dice a Agrupación Deportiva Matela, xera rabia e impotencia. Despois de estar ali, insisto, e de ler con moita atención este escrito da Agrupación Deportiva, creemos que a Agrupación Deportiva Matela non pide nada extraordinario, pide dignidade, pide respeto e pide un tratamento xusto, nada máis, pide proporcionalidade na acción do goberno. Pide non ter que pasar a vergonza de que outros equipos cheguen aquí e sexa o hazmerreír de toda a competición, o hazmerreír en toda a provincia. Piden, en algún dos seus puntos, algo tan básico como que o Concello cumpra a lei nunhas instalacións que son de titularidade municipal. Referímonos a puntos, por exemplo, como que o tendido eléctrico ou partes do tendido eléctrico estén a intemperie ou algunhas cuestións relacionadas coa arquitectura dos vestiarios. Detectamos que, esta actitude do Concello, dicen vostedes constantemente, son predecibles. Pois parece que sí, efectivamente son predecibles. Prometen cousas que a veces non teñen ni a máis mínima intención de cumprir. Neste caso, sí que é predecible ese comportamento, non é a primeira vez que o detectamos. Finalizar xa únicamente dicindo que, de novo, creemos que é unha demanda máis que lexítima da Agrupación Deportiva Matela, proporcionada e profundamente xusta. Agardamos que, igual que o Grupo Municipal do BNG votou a favor de outras demandas veciñais que viñeron a este pleno e fixémolo con pleno coñecemento e convencimiento, considerándoas plenamente lexítimas, faremos a mesma invocación que vostede facía neses plenos cara ao Grupo Municipal. Facémolas nós, neste caso, cara á Agrupación de Goberno. Confiamos en que o Concello votará a favor desta moción e atenderá as peticións, sen dúbida, lexítimas da Agrupación Deportiva Matela. Nada máis. Grazas. Sí, alguna pequena cuestión con respecto do que usted dicía, señor alcalde.
di vostede que fa o mantemento do campo deportivo de Matela. Bueno, deamos ya aviso ali porque desde logo non o saben, ou polo menos non é o que nos transmite a agrupación deportiva, que nos dice que nin siquiera desde o Servizo de Limpieza do Concello ali se limpa nada, que son eles os que se encargan de todo. E vostede que ali se desbroza, ali polo menos o que nos dice a agrupación deportiva de Matela, que son eles os que se encargan dese mantemento, co cal por ali, de momento, quizás non moito rastro desa empresa que vostede menciona que fai ali as reparacións. Dice vostede con moita reiteración que a política son prioridades, a política tamén terán que ser proporcionalidades, señor alcalde. Non podemos ter un campo municipal que ten ximnasio, que ten servicio de lavandería, que ten un graderío novo, e en troques ter outro nunha parroquia no que non hai absolutamente nada e as vallas están colocadas do revés, nun sentido ilegal. E ser o merreiro de toda a provincia por isto. Proporcionalidade, señor alcalde, non lle damos todo a un sin darlle nin siquiera o máis mínimo aos outros. E, desde logo, se vostede está de acordo cos pronunciamentos da moción, que son extraordinariamente xenéricos e se manifestan única e exclusivamente en apoio da agrupación deportiva, non podemos comprender que se vote en contra. Simplemente esas pequenas mencións ao respecto.